Hoxe presentamos a ponencia Marco, ese documento que recolle o traballo de 200 homes e mulleres do Partido Socialista de Galicia na que lle damos forma ao proxecto de cambio en Galicia. Ese é o documento que vai a xirar por todas as agrupacións locales donde miles de militantes van a lelo para aportar correccións, propostas ou fortalecemento dese documento. Eu lle pido a todo o mundo que faga un esforzo, que vexan como é posible ter un modelo económico distinto para Galicia e un modelo de emprego distinto para Galicia. Como é posible demostrar que con recortes non saímos da crisis. Hai que invertir en fortalecemento económico, en innovación, en productividade, en políticas activas de emprego. E creo que leva propostas tremendamente novedosas nas políticas de emprego que merece a pena darlle unha volta. Falamos de Galicia, falamos de nós. Falamos de abrir este partido, modernizalo, dar participación como palabra clave e conseguir que cada un dos homes e mulleres militantes deste partido se sintan útiles a esta organización. Eu vos pido a todos que fagamos en estas datas cruciales. En menos de un mes estaremos definindo o noso futuro nun Congreso Galego no que temos que ser quen de artellar unha proposta para gobernar este país. Onte salían os datos. O Partido Popular empezou a súa costa abaixo. Xa en un mes cae 2 puntos en intención de voto e en Galicia cae bastante máis que 2 puntos. Por iso creo que é importante resaltar que é posible gobernar este país. Se o facemos unidos, fortes, creando espacios que quepamos todos, aceptando as diferencias, a diversidade, as propostas, pero con un objetivo común, que o reflexa magníficamente esta ponencia Marco. Dar unha alternativa de país, demostrar que Galicia ten outro xeito de enfocar o seu futuro con unha visión socialista e galeguista.